Cando o vento por fin marchou, alí xa non quedaba nada. A luz entraba polas vidreiras abertas de par en par e ciscados polo chan podíanse ver camisóns, medicamentos e cestos de vimbio a medio facer. Polo xardín, desordenadamente, corrían cirros, cúmulos e estratos que foran confinados pola súa propia seguridade naquel pavillón psiquiátrico. Eran outra vez libres. Eran outra vez nubes. Nubes con trastorno de personalidade que se creen osiños, coellos ou ovellas. Nubes suicidas que se extinguen chorando nas ventás dos amores rotos. Nubes claustrofóbicas que buscan un limpo ceo azul no que pararse. Nubes que están nas nubes e que non saben si van ou veñen. Nubes con vertixe que prefiren ser brétema a ras do chan. Nubes depresivas que se reclúen no cumio das montañas. Nubes con trastorno de comportamento agresivo que desembocan en cicloxénesis explosivas. O ceo outra vez volta a estar cheo de vida e, tirados na erva, as nenas e os nenos xogan a ver osiños, coellos ou ovellas feitas de algodón.